Presento a miña candidatura porque nós, a xente do común, temos que espertar. Ourense perdeu no último ano case 700 persoas, mozas e mozos da miña xeración, homes e mulleres que emigraron na procura dun futuro que se lles negaba na súa terra, xentes coa vontade e a cualificación suficiente para mellorar o noso concello. Preséntome porque estou disposto a asumir as consecuencias de cuestionar o poder das élites, porque non quero emigrar e quero aplicar as miñas aptitudes persoais e formativas para mellorar a miña cidade, porque coido que podo colaborar na construción dun novo Ourense, un Ourense das persoas, gobernado para as persoas e sempre pensando no ben común.